Seguro que vos preguntades qué especies poden vivir nunha pradeira con alta concentración de sal, porque lóxicamente non é sinxelo. Pois prestad atención a algunhas das plantas que atopamos aquí. A máis importante de todas elas é o limonio de Dodar, unha especie en perigo de extinción que ademais é un endemismo das costas atlánticas europeas. Leva espigas con flores azul violáceas. A súa diferenciación con outras especies de limonio, que tamén temos en Galicia en ambientes costeiros e que son máis frecuentes, non é doada, pero sí podedes quedarvos con estas espiguiñas tan características que teñen todos os limonios para poder distinguilos de outras plantas. Tamén podedes observar neste espazo tan exclusivo o canizo branco ou verdolaga mariña, unha planta moi ben adaptada a estes ambientes salobres que, como vedes, ten cores verde prateados para resistir ben a insolación. As súas follas son algo crasas, carnosas para entendernos, pois acumulan auga para diluir o sal. Pero se hai unha planta especialista nesta adaptación de acumular auga no seu interior para diminuir a concentración de sales, esa é a herba de sal. Mirade que talo máis rechonchiño ten. E fixádevos que parece que non ten follas, hainas, pero tan pegadiñas ao talo e tan pequerrechas que pasan desapercibidas. E esta unha adaptación para non perder auga por evapotranspiración. Tamén podemos atoparnos nesta zona a herba dos salgadíos e a ínula das praias, as dúas especies con follas carnosas como bo exemplo de adaptación á salinidade deste ambiente. En zonas de maior altura, as deste bordo da lagoa, podedes observar comunidades vegetais dominadas por distintas especies de xuncos, é dicir, xunqueiras. Así que, aínda que o ambiente é hostil, sabedes que hai especies vegetais que resisten e sobreviven aquí, establecendo ademais un hábitat para toda unha fauna asociada a él, como pode ser o cangrexo verde que atopa nesta pradeira salobre un lugar de refuxio, ou esta carriza dos xuncos e este labacú de Fons Colombe que encontramos nas proximidades da xunqueira. Nestas zonas litorais é moi frecuente observar o caracol das dunas, aquí o tedes sobre estes xuncos. É unha especie autóctona que se alimenta de moi distintos tipos de plantas, pero noutros lugares, transportada polo comercio humano, como en Estados Unidos ou Australia, pode chegar a constituir unha verdadeira praga. Unha mostra máis de que as especies non son malas nin boas, todo depende de se as nosas accións son respetuosas ou non co medio natural. Anda, e mirad aquí, unha ninfa de saltón de as azuis asentada sobre o talo dun chantaxe de mar. Esta última, outra das especies vegetais características destas zonas. Tamén nestes ambientes salinos podedes observar os movimentos rápidos e nerviosos dun escarabello tigre, a cicindela do litoral. E por último, asociada a este espazo, está a lagoa costeira próxima que constitúe un ambiente esencial para numerosas aves, especialmente as limícolas, chamadas así por estar ben adaptadas coas súas longas patas e bicos a desprazarse e alimentarse sobre limo e area. Polo tanto, esta lagoa supón área de descanso e alimentación para estos animais, que en ocasións veñen de lugares moi distantes. De nos depende conservala e non perturbar as aves que viven aquí.